A cousa da transparencia na contratación empezou no ano 2007 dando un xiro vertixinoso respecto á situación anterior no cual, pois, na Lei de Contratos do Sector Público de 2007 pois, xa se facía un cambio radical de moitísimas cousas que tiñamos que enseñar, ser moitísimo máis transparentes a través dos perfis de contratante, a través das plataformas de contratación e todas aquelas figuras que pouco a pouco fomos acomodando ao noso traballo, ás nosas estruturas de traballo para acomodarnos á lei. Ás veces con maior e ás veces con menor fortuna, porque non se conseguiu toda a unidade e a centralidade que se pretendía de conseguir un único punto de acceso a todas as fontes de información. Pero, bueno, foise avanzando moitísimo dende o ano 2007 ata aquí, e agora, polo camiño, saliu a Lei 19/2013 de 9 de decembro de Transparencia, Acceso a Información Pública e Bo Goberno, que no artigo 8 non facía senón reiterar que tiñamos que facer públicos determinados contidos como eran, que tiñamos que facer públicos determinados contidos como eran o obxecto, a duración, o importe de licitación e adxudicación, o procedimento utilizado para a celebración dos contratos, os instrumentos a través dos que se publicitaron, o número de licitadores participantes no procedimento, a identidade dos adxudicatarios, modificacións do contrato e as decisións de desistimento e renuncia. É unha peculiaridade específica para os contratos menores que exixía que se publicasen trimestralmente. Ben, ese artigo 8 da Lei de Transparencia non facía senón reiterar obrigas que xa estaban contidas na Lei de Contratos do ano 2007. O que pasa que, para facilitarnos as cousas aos funcionarios, esta vez o tiñamos que poñer noutro sitio distinto. Antes eran nos portales de contratos do sector público, nos portales de contratación, e agora, a raíz da Lei de Transparencia, o tiñamos que poñer nun portal de transparencia ou nas vosas páxinas web, nun apartado específico que se chamaba Transparencia. Que levaba isto? Pois que tiñamos que poñer a mesma información e os mesmos datos en dous sitios distintos. Bueno, aquí na Xunta de Galicia o que optamos foi por unificar a información e poñerla, transferirla dun portal a outro. O que fixemos foi, se podedes ver o portal de transparencia da Xunta de Galicia, veredes que en materia de contratación casi todos son remisións á plataforma de contratos públicos de Galicia. Por qué? Pois porque entendíamos que, primeiro, meter a información dous veces é, primeiro, unha carga de traballo innecesaria para o funcionario, e segundo, porque dá lugar a erros que de outro xeito está máis automatizado. Ben, partindo desa premisa, isto o damos porque o cumprimos, porque eu coido que o cumprimos todos os que temos un perfil de contratante, cumprimos este artigo 8, sinceramente, sin moitos problemas, agás o tema dos contratos menores, porque, se lembrades, na Lei de Contratos de 2007 e no texto refundido posterior non se preveía a publicidade dos contratos menores do xeito que se fai neste momento. Pero, bueno, quitando ese punto, todo o demais do xeito sí que estaba. Que nos pide agora a Lei de Contratos? No artigo 63, a Lei de Contratos 9 de 2017, a que entrou en vigor o 9 de marzo, nos di que os órganos de contratación difundirán exclusivamente a través de internet o seu perfil do contratante como elemento que agrupa información e documentos relativos á actividade contractual ao obxecto de asegurar a transparencia e o acceso público aos mesmos. A forma do acceso a ese perfil ten que poñerse nos anuncios e nos pregos e documentos equivalentes, e o acceso será libre, agás que sexa algún tipo de servicio concreto que soliciten as empresas ou que prestemos. Por exemplo, na plataforma de contratos públicos de Galicia temos un servizo que, lóxicamente, se teñe que identificar porque é un servizo de información de as licitacións que se publican diariamente sobre a materia que o empresario demande. Quer dicir, eu son un empresario que me dedico a obras, mándame todos os contratos de obras que se publican na plataforma. E diariamente facemos esa tarefa de envío de información. Lóxicamente, para eso sí que necesitábamos requerir a súa identificación previa con un correo electrónico, é o que pedimos, non pedimos máis, pero sí é certo que ese sí. Para o resto, que non queira ter ese tipo de prestación de servizo, o acceso ten que ser libre.
Logo, hai outro cambio importante respecto á normativa anterior, que é que toda a información contida nos perfiles de contratantes deben publicarse en formatos abertos e reutilizables e permanecerá accesible ao público durante un período de tempo non inferior a 5 anos, o cual tamén fixo que tiveramos que facer algúns axustes respecto ao tempo que se estaban publicando pois determinadas informaciones na plataforma de contratos, en concreto da nosa, na de contratos públicos de Galicia, que é onde temos a Xunta todos os nosos perfis, todos os órganos de contratación da Xunta de Galicia, da Administración Autonómica, do noso sector público e tamén de máis da mitade dos concellos de Galicia, de 150 e pico, non sei canto era hoxe, pero bueno, a última vez que miramos 158 concellos de Galicia xa publican na plataforma autonómica. A partir de aí, que nos dicen? Que temos que publicar moitísima información, moitísima. Entre ela, para ir moi rápido, bueno, fan unha remisión xenérica de calquera dato ou documento referente á actividade contractual, información de tipo xeral, datos de contacto, instruccións de contratación, modelos, bueno, información xenérica. Pero de cada contrato hai que publicar en cada un dos perfis a memoria xustificativa ou acordo de inicio do artigo 28, o informe de insuficiencia de medios cando estamos falando dun contrato de servizos, o xustificante do procedemento, salvo que sexa un procedemento ordinario, os pregos de cláusulas administrativas ou pregos de prescripcións técnicas ou documentos análogos, a aprobación do expediente, que isto é novo, o obxecto detallado, a duración, orzamento, base de licitación, o importe de adxudicación, incluído o IBE, o todo tipo de anuncios ou de información previa, anuncios de convocatoria, adxudicación, formalización. Tamén hai que publicar o anuncio das modificacións e as súas xustificacións e tamén os anuncios de concursos de proxectos. Os medios de publicitación do contrato, enlaces a esas publicacións, e número e identidade dos licitadores participantes, actas das mesas, informes de valoración de criterios cuantificables por xuizos de valor, informes sobre ofertas incursas en presunción de temeridade, a resolución da adxudicación do contrato con unha remisión expresa a que, no caso de ser unha UTE, ten que vir distinguido perfectamente quenes conforman a UTE e cal é o porcentaxe da participación de cada un deles. Tamén se publicarán todas as decisións de desistimento de procedimentos, declaración de deserto, etc. Tamén a interposición dos recursos, cando se interpoñan e cando provoquen a suspensión tamén nos perfiles, ten que poñerse que está suspendido porque hai un recurso interposto, e a composición das mesas de contratación, membros de comité de expertos, organismos técnicos, etc. Bien, como vedes, todo isto supera moito o previsto na Lei de Transparencia. Entón, pois, xa vos digo, na Xunta de Galicia o que decidimos no seu momento foi, bueno, pois que se temos moitísima información sobre cada procedemento contractual no perfil de contratante de cada entidade e no portal de contratos de Galicia, pois xa directamente traspasamos toda esa información ao portal de transparencia, que xa vos digo, cubre con creces todos os mínimos que os portales de transparencia exixen. Para poñer un exemplo de todo do que vos estou contando, onte encontrei este anuncio do Concello de Marín que pareceume moi interesante para enseñarvos os contidos da plataforma, para que vexades que todo isto do que estiven a falar xa se pode recoller na plataforma galega. Este era un anuncio do Concello de Marín de unha licitación dun contrato de asistencia técnica para implementar unha estrategia de desarrollo urbano sostible integrado, cofinanciado con FEDER, no marco operativo 2014-2020. Ben, aquí o primeiro que temos aquí é os datos de contacto do procedemento. Se os fixades, picamos aquí e temos un teléfono e o correo electrónico das persoas ou do departamento do Concello que pode resolver calquera dúbida, calquer problema que haxa coa publicación ou co contrato mismo. A partir de aquí, temos o enderezo electrónico do procedemento, que é esta línea que vemos aquí, que é a que teríades que poñer nos vosos perfiles, nos vosos anuncios ou nos vosos pregos de cláusulas para que a xente acceda dun xeito sinxelo e fácil a esta información que vos estou a dar agora. Esta pantalla é este HTTPS con este enderezo electrónico do procedemento que é o que se ten que trasladar
aos pregos e aos anuncios. A partir de aquí temos agrupado con forma de solapas toda a información que entendo require a lei. Temos, por un lado, a data de difusión na plataforma de contratos. Esta é a data na que se fixo a publicación, o día e a hora. Este é o selo ao que fai referencia a lei de contratos, de que ten que estar estampado un selo de tempo que di en que momento se fai pública a información en cada momento de cada un dos procesos. Nos vamos a tener estos códigos de anotación do Rexistro Electrónico de Galicia en casi todos os procesos que vamos marcando. E o podemos ver aquí no histórico. Aquí no histórico se va vindo cada vez que se va facendo algunha actividade de engadir arquivos, de engadir información, en que momento, en que hora, en que día vaise facendo ese dato. Este é o rexistro, o selo de tempo no REXEL, no Rexistro Electrónico da Xunta de Galicia, onde se constata o momento en que se fai pública iso. A maiores temos aquí a vinculación coa plataforma do Estado. Sabedes que a lei prevé que as plataformas de contratos autonómicas teñen que estar vinculadas a do Estado. De dos xeitos, poden vincularse directamente perfil a perfil ou poden facelo a través de plataformas intermediadas, como é a nosa. Nos somos unha plataforma territorial, naceu con ámbito territorial, para conseguir que todos os concellos de Galicia estiveran nesta plataforma e deran información. Realmente a finalidade de todo isto era as PEMES galegas que tiveran un punto único de acceso para encontrar o negocio, as posibilidades de contratar, facilitar un pouco o acceso ás PEMES, que é outro destes principios comunitarios que se van transferindo da directiva ás leis de contratos e que é un principio que debe marcar moito o noso traballo. A vocación de ter unha plataforma galega era, primeiro porque a tiñamos antes de que a creara o Estado ASOA. E segundo, temos unha lengua propia. E terceiro, temos un volumen de contratación interesante para que as nosas PEMES teñan un punto de acceso máis concreto e máis centrado, porque moitas traballan solamente en un ámbito municipal ou en un ámbito comarcal ou un ámbito provincial, quer decir, salvo que sexas unha empresa que traballa en un ámbito estatal, realmente o que vas a ir é a unha plataforma de ámbito territorial autonómico. Entón, esa foi un pouco a intención cando empezamos a traballar nela. Ben, sin embargo, a Lei de Unidade de Mercado no seu momento se exixía que estuvieran vinculadas, agora mesmo tamén a lei di que as plataformas autonómicas teñen que estar vinculadas na plataforma do Estado, e se picamos aquí, podemos ver que aquí vedes na página da plataforma de contratación do sector público, vemos que a plataforma de contratos de Galicia está vinculada, conectada coa plataforma de contratación co sector público. Aquí serían todas as contratacións, veis, onde pon aquí PCPG significa que é a través da interconexión da plataforma. Todas estas son os nosos contratos de Augas de Galicia, do Parque Tecnolóxico, da Axencia de Turismo, como vedes, todos os que poñen PCPG, os que non poñen PCPG, que os hai, significa que son de concellos que non están no noso perfil ou que son de Administración Xeral do Estado, que lóxicamente que está ubicada en Galicia, pero que publica, por exemplo, a Delegación de Axencia Tributaria, pero que publica na plataforma estatal. O resto traballamos, como vedes, por interconexión. Seguindo co exemplo que vos estaba a contar, están aí a publicación, estamos conectados coa plataforma estatal, temos un selo de tempo que di cando publicamos as cousas, tamén temos aquí a data de publicación do perfil, de publicación no Boletín Oficial da provincia, con acceso directo ao documento a través do PDF. Vedes? Aquí está a licitación do contrato de asistencia, a ver como salimos aquí. Temos tamén a publicación no DOGA, no BOE, na caso de que existise, ou no DOUE. O CPV é aquí un dato moi importante que é a información sobre como presentar as ofertas. Isto é un dato fundamental para as empresas que agradecen moitísimo que teñamos con tanta claridade. Poñemos o lugar, que aquí faltaría poñer que no rexistro do Concello, a data e lugar límite de presentación de ofertas, o horario do rexistro, que en algúns casos se vou poñelo, por exemplo, aquí na Xunta de Galicia temos algún rexistro que abre polas tardes, que abre de continuado, con horario continuado hasta as 7 da tarde, e outros que cerran ás 4, ás 2. Entón,
Entón, bueno, puxemos isto para que a xente tivera a información específica do órgano onde ten que presentar a oferta e do registro onde pode presentala. E tamén a presentación por correo certificado coa data e hora límite para presentar nas oficinas de correos e co número de fax onde teñen que remitir os anuncios. Como vedes, hai moitísima información para as empresas a que temos que añadir no apartado de documentos todos os pregos en castelán e en galego, os pregos de cláusulas administrativas, os pregos de condicións técnicas, os membros da mesa, que tamén é outra exixencia que temos da lei, e outros arquivos asociados ao procedimento que onde se estarán a colgar os acordos de inicio, os temas de toda esa documentación que fixemos antes, a aprobación do expediente, en fin, toda esa documentación que agora a nova lei nos exixe colgar a maiores, e que, ten aquí cabida para que os licitadores teñan coñecemento de todo o procedimento e de todos os procesos que nos exixen. Na pestaña de mesas de contratación se van creando, a medida que se van producindo as mesas e que se van programando, se va poñendo en donde se celebran e a data e a hora, e como vedes aquí se poden colgar as actas e todos os informes de baixa temeraria e todos os informes que ahora mismo a lei nos exixe colgar respecto a cada actuación de cada acta, de cada mesa que se celebre. Datos da mesa 1, datos da mesa 2, as actas, como vedes, ponen aquí, e tamén vai dando alertas a xente que se conecta ao procedimento, lle vai mandando alertas ao seu correo electrónico dicindo neste procedimento se engadiu a data da mesa pública, do acto público que se vai facer deste procedimento concreto. E despois aquí temos información sobre a resolución do procedimento. Se vedes aquí o número de participantes, que tamén o exixe a lei nova, quenes son, están perfectamente identificados. A partir de aí, eso antes constaba nas actas, pero había que entrar no PDF das actas e mirar quenes serán os asistentes. Buscamos un xeito máis rápido e que, ademais, poidéramos nun momento dado tratar, cando nos piden estadísticas ou cosas deste tipo, pois que pudésemos darle un tratamento informático. Entonces decidimos que mellor era facer unha relación dos licitadores deste xeito tan cómodo. A partir de aí, pois, quen é o adxudicatario, aquí temos a resolución da adxudicación que se pode abrir perfectamente nun PDF, o importe, o sello Rexel que di cando foi colgada esa resolución da adxudicación e cando se difundiu, o prazo de execución, e temos a maiores información de recursos. Aquí o que poñemos é que recurso cabe contra a resolución da adxudicación e quen é o órgano competente para resolver, o seu enderezo, o teléfono, fax, correo electrónico, que sabedes que xa existe o Tribunal Administrativo de Recursos Galego, o TACAL, está funcionando desde o 1 de abril, e para todos os recursos especiais sería o órgano que habría que poñer neste apartado. A maiores, aquí colgaron o anuncio da formalización, que parece moi ben, en formato PDF, porque, todas as obrigas de anuncio, e logo xa poñemos aquí a data de formalización, o contratista, a nacionalidade, o importe, a data de difusión e o sello de estampo de tempo. Esta pestaña de execución é para poñer cando vai unha modificación, o anuncio da modificación, as causas, cando hai unha cesión de contrato, cando hai unha prórroga de contrato, que calquera incidencia que xurda da execución contractual podese poñer neste apartado, que tamén o exixe a nova lei de contratos, e sería afectando as condicións de execución, etc. E finalmente aquí o histórico que xa vos enseñei antes, que vai marcando un por un todos os pasos que vamos dando. Ben, volvendo á presentación, como vedes, todos os... toda esta información é a que temos linkeada co portal de transparencia de Galicia. É a solución que vos ofrecemos tamén para linkear co portal de transparencia de entidades locales que hoxe se presenta. Quero dicir, toda a información que os que estedes adheridos á nosa plataforma colguedes na nosa plataforma pode ser transferida automáticamente, sen facer nada, ao portal de transparencia se queredes que se vincule. Co cual,
pois xa toda a información non terías que repetila en 2 sitios, nin colocala na vosa página web especificamente, e logo colgala no portal de transparencia de entidades locales, e logo colgala no portal estatal. Quer dizer, esta é unha opción que me gustaría que moito que baraxades de facer as cousas dun xeito bastante simple e bastante sinxelo, de transferir información dun portal a outro, que creo que nos simplifica a todos moito o traballo e tamén facilita moito a información e impide que se produzan erros de información a hora de dar a información requerida. Ben, a partir de aí hai outras cousas que están en producción e que estamos poñendo que o mes que ven vamos a ter unha plataforma nova. Esta que vos enseñéis é a plataforma convencional a que temos, pero estamos traballando en unha plataforma nova con novas funcionalidades, estéticamente máis moderna, máis bonita, a verdade, vai quedar moi chula, pero que estamos metendo tamén algunhas cousas que non estaban nesta aplicación e que a lei exixe que se metan. Por exemplo, o plan anual de contratación. O artigo 28 di que ten que publicarse un anuncio de información previa que recolla todos os contratos que van quedar suxetos a unha regulación armonizada no próximo ano. Ben, ese plan anual de contratación, que é obrigatorio publicar, o vamos a ter aquí nesta páxina, na páxina que vai definir o perfil do contratante, que define o perfil, onde ves aquí quen é o órgano, a Consellería de Facenda, neste caso, a dirección, etc. Pois aquí temos o plan anual en PDF, publicado, e cada perfil adherido vai poder colgar o seu plan. A partir de aquí, xa me adianto, vedes aquí un sistema de pestanas, anuncios previos, licitacións, contratos menores. Aquí tamén vai haber, esta é un pouco a páxina principal de todo. No tema dos contratos menores, sabedes que a lei exixe que se publique trimestralmente obxecto, duración, importe con IVA e identidade do adxudicatario. Como novedade, pon que na publicación se ordenará pola identidade do adxudicatario. Non vale ir colgando aí ao loco nun PDF ou nun Excel todos os contratos, sino que ten que poder xestionarse esa información e ten que poder darse ordenar por identidade. Ben, nós isto xa o viñamos facendo na plataforma, e esa información a estamos mandando tamén á portal de transparencia da Xunta de Galicia. Tamén pensamos que sería bo para vos ter un sistema parecido, de xeito que a publicidade dos contratos menores se interconectaran nas dúas plataformas. Como quedaría isto? No portal de transparencia de Carballo xa teñen colgado, tamén foi o primeiro que encontrei, pero vin que o sistema podía funcionar así perfectamente, ten colgados os contratos menores por trimestre. Teñen colgados xa no portal, é un desos que xa ten cumplimentados algunhas das parcelas do portal, e teñen aquí colgados, como pon a lei, trimestralmente, un cuadro de Excel, lo poño aí con todos os contratos menores e os vamos publicando. Moi ben. Que podemos facer para cumprir tamén a legalidade respecto que hai que colgar esa mesma información no portal, nos perfiles de contratante de cada un de vos? Pois podemos poñer na pestañiña de contratos menores, que é onde, na Xunta de Galicia, como xa nos ven a información por noso sistema contable, temos unha relación diaria, non a facemos trimestral, diariamente colgamos todos os contratos menores que se publican. Pero aquí o que si podería facerse, de feito é o que vamos a facer para os concellos que os soliciten, vai ser poñer o enderezo onde se poden consultar os contratos menores, que casualmente vai ser o portal de transparencia de eido local. De xeito que as dúas van a dar a mesma información e van a estar a cumprir as dúas os requisitos de publicidade, porque claro, os nosos parlamentarios olvidaron de que isto xa o pedían noutro portal. Ese é o problema que temos ás veces de falta de coordinación nas propias normativas, nas propias leis. Pois isto o podemos salvar dun xeito moi sinxelo, que é facer un link que unifique as informacións dos dous portais. De xeito que non o tiñades que meter de xeito separado, vale? Tamén o encargo a medios propios, según o artigo 32, os medios propios personificados dos poderes adxudicadores deberán publicar na plataforma a súa condición de tal respecto a que poderes ostentan, os sectores de actividade que poden ser obxecto de encargo, e a maiores de publicar esa actividade, que cando se trata de encargos a medios propios de importe superior a 5.000 euros, hai que publicarlo cun sistema moi similar ao de contratos menores, hai que poñer trimestralmente que encargos a medios propios fago
e teño que poñer o obxecto, a duración, as tarifas aplicables e a identidade do medio propio, e cando se trata de máis de 50.000 euros xa temos que colgar a formalización de ese encargo. Ben, pois aí tamén temos unha solución bastante sinxela que tamén unifica as informaciones en todas as plataformas, que sería publicar aquí na página de encargos, como vedes, aquí a Academia Galega de Seguridade, é un encargo publicado que xa publicaron na Antega, e sería na pestaña onde se ven definido o perfil do contratante de cada un das vosas. Aquí estaría o nome do voso concello. Aquí, desenvolvendo linkeando nese encargo que tiñamos aí sinalado, vamos a topar aquí unha carpeta de documentos onde podemos colocar as tarifas, o documento mesmo de adxudicación do encargo, toda canta información queramos facer pública para todos os que exixe a lei. Finalmente, tamén, outro dos requisitos da lei de contratos que teñen que ser publicar, que tense que publicar na plataforma, nos perfiles, é a información aos interesados cando teñen algunha dúbida. E esa dúbida xa non podemos resolvela dun xeito particularizado coa persona que non la fai, a ese teléfono de contacto que vos poñía antes. Ahora, esas dúbidas, cando teñen algunha trascendencia que poida ser interesante para o resto dos licitadores, estamos obrigados a poñerla en público. En ese aspecto, tamén na nosa plataforma ten aí un campo de observacións e tamén un sistema de alertas cando as empresas se suscriben a un procedimento, que reciben todas as alertas de cambios de estado ou de observacións que se fagan sobre o procedimento concreto. E tamén as consultas preliminares de mercado. As consultas preliminares de mercado tamén se van a poñer xa no índice inicial, no índice na portada da plataforma, onde podemos facer un pequeno buscador de documentación, de información que poida ser de interese. Van a estar tamén as consultas preliminares de mercado, que tamén é obrigatorio publicalas no perfil, con os requisitos que exixe o artigo 115, e que tamén terán un oco na plataforma. Ben, como están estructuradas as plataformas? O que explicaba antes, as plataformas están estructuradas de que hai unha plataforma central, que é a plataforma de contratación do sector público, e a ela podese adherir directamente perfis, algún de vos estades adheridos directamente, e outros a través de plataformas autonómicas, de ámbito autonómico. En calquera caso, xa prevé a lei, dicen aquí, independentemente da opción elixida polas comunidades autónomas de ter un perfil propio ou de ir directamente ao de Estado, as comunidades deben publicar directamente ou por interconexión con dispositivos electrónicos de agregación de información a convocatoria de todas as licitacións e os seus resultados. Xa vos enseñei antes que nós estamos dende o mes de agosto de 2017, desde o verán pasado, estamos xa interconectados coa PLAS, e todo o que se publica na nosa plataforma sale visible na plataforma estatal. A partir de aí, os órganos de contratación das administraciones locais, que aí estades vos, así como as entidades vinculadas ou dependentes das vosas administraciones, poderán optar de forma excluyente e exclusiva, e non olvidedes este párrafo porque ahora vou falar, de forma excluyente ou exclusiva, podedes optar por aloxar a publicación dos vosos perfiles na plataforma autonómica ou por ir directamente á plataforma estatal. Que non podedes facer baixo ningún concepto? Deixar o voso perfil nas vosas páxinas webs, como aínda hai moitos concellos galegos, que non están conectados a ningunha das plataformas, nin a estatal, nin a autonómica. Que pode pasar con eso? Pois o artigo 39.2 é moi taxante nese aspecto. Son nulos de pleno dereito os contratos celebrados por poderes adxudicadores nos que concurra a falta de publicación do anuncio de licitación nun perfil de contratante aloxado na plataforma de contratos ao sector público estatal ou nos servicios de información similares das comunidades autónomas, así como no Diario Oficial de Galicia, no medio publicidade que sea preceptivo. Pero, bueno, quería que isto vos quede moi claro. Non se poden manter os perfis aloxados solamente na vosa página web. Tedes que estar necesariamente vinculados e aloxados na plataforma de contratos públicos de Galicia ou na plataforma estatal.
Nos, por suposto, vos invitamos a facelo na plataforma autonómica, porque cantos máis sexamos, mellor servicio poderemos prestar e máis non lo van a agradecer as nosas PEMEs. Ten en conta que é a segunda página máis visitada da Xunta de Galicia despois do DOGA, a Plataforma de Contratos Públicos de Galicia. É unha plataforma que, como vedes, damos moitísima información, é tremendamente transparente, se poden colgar un montón de documentos e de actos dun xeito moi sinxelo e a verdade é que, bueno, as entidades empresariais que están na Xunta Consultiva sempre han eloxiado o fácil que é, o bo sistema que é de búsqueda, bastante máis sinxelo co do Estado, todo hai que decirlo, e claro, todo temos unha finalidade. A finalidade da transparencia, basicamente neste momento, os dous. Evitar o tema da corrupción, facilitar a información dun xeito transparente que eluda movimentos opacos en materia de contratación, e outra, facilitar a concurrencia das PEMEs á licitación pública. Galicia é un país de PEMEs, temos que ter en conta eso, e canto máis lle facilitemos ao noso empresariado dun xeito, un punto único de acceso, de entrada, ao que podan acceder, ao que podan acudir dun xeito sinxelo, que sea favorable para eles, a verdade é que sempre será moi de agradecer.